A carreira de zapatillas. Chegara por fin o gran día. Todos os animais do bosque erguéronse cedo, porque era o día da gran carreira de zapatillas. Ás 9 xa estaban todos reunidos ao meu lado. Tamén estaba a xirafa, a máis alta e fermosa do bosque, pero era tan fachendosa que non quería ser amiga dos demais animais. A xirafa comezou a burlarse dos seus amigos. Ja, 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 ja. Que tartaruga tan baixiña e lenta, con ese tipo vas quedar de última. Mira o rinoceronte que gordo que bandullo ten. Como vas moverte con esa tripa? O elefante con esa trompa tan longa vai quedar enredado nela. E entón, chegou a hora da carreira. O raposo levaba unhas zapatillas a raias amarelas e vermellas. A cebra, unhas rosadas con moños moi grandes. O mono levaba unhas zapatillas verdes con lunares alaranxados. A tartaruga púxose unhas zapatillas brancas como as nubes. E cando estaban a piques de comezar a carreira, a xirafa púxose a chorar desesperada. E que era tan alta que non podía atar os cordóns das súas zapatillas. ¡Ah! ¡Ah! ¡Que alguén me axude! Berrou a xirafa. E todos os animais quedaron mirando, pero o raposo foi falar con ela e díxolle: ti ríaste dos outros animais porque eran diferentes. É certo, todos somos diferentes, pero todos temos algo bo e todos podemos ser amigos e axudarnos cando precisemos. Entón a xirafa pediulles perdón a todos por rirse deles, e viñeron as formigas que, rapidamente, subiron polas súas zapatillas para atarlles cordóns, e por fin puxéronse todos os animais na liña de partida. Nas súas marcas, preparados, listos, xa. Cando rematou a carreira, todos festexaron porque gañaran unha nova amiga, que ademais aprendera o que significaba a amizade. Colorín, colorón, se queres ter moitos amigos, acéptaos como son.